María, sempre falamos de... Temos variedade de libros, non? Novelas para nenos, algún que outro ensaio, pero hoxe tamén tivemos de cociña, Sí, algún no, moi interesante. procuramos facer variado. Digo que é variado porque o de hoxe sí que non habíamos Penso que nunca falado de presentamos ningún... nada disto, pero bueno, E pois creo que é moi está ben para útil. empezar. Mira, Remedios da nosa horta medicinal, de María Fravagaria. Pareceme interesante, estaba eu dando un vistazo, e a mí sobre todo que me chama a atención é que é moitos dos nomes, porque a verdade é que neso, eu estou bastante verde, eh? E o que fai a autora, bueno, leva anos percorrendo a xeografía galega e investigando sobre as plantas medicinais e sobre os usos que lle dan, porque tamén en cada sitio, mellor, aquí se utiliza esta erva para este remedio, pero noutro sitio outra erva Para distinta outra que vale cousa. tamén para o mesmo remedio, non? E seguro que Entonces vai mellor hasta facendo ten eso, non? distinto nome. Por eso Vulgar, digo, distinto nome sí, vulgar, no, eh? eso sí está claro, non? Por exemplo, ese empeza dicindo: "Camiño de vagar pola horta de Filomena, que ten 92 anos", É unha... e vai ensinando as cousas, non? Entón, divide un pouco en tres partes. Fala un pouco, en xeral, das boticas da horta, logo unha primeira parte de plantas cultivadas na nosa horta, ten logo unha segunda... Bueno, vai por, é dicir, remedios para o sistema digestivo, remedios para o sistema nervioso, todo. Ten un apartado de cosmética. A verdade que... Sí, Interesante. Sí, non, sí que ademais me... son plantas que están preto de Medicinas, nós ves, unhas que nacen e outras que plantamos, que porque hai nas cultivamos. silvestres e hai nas, sabes? E Pero que logo os podemos ter remedios, primeiro en fala... casa tranquilamente. Sí. Primeiro fala das plantas en sí, e logo, Dos a remedios. continuación, trae os remedios. Tamén por... A verdade que Vamos a sí, ver, ademais trae a foto quen para non poder ten Herba Luisa na súa identificalas. casa? Sí, eu recoñezo que a erva luisa é unha cousa que a mí me gusta tomar en infusión sin necesidade de que me remedie nada, Nada, nada por pero... tal, pero sempre se soe ter un pouco de Herba Luisa, esa non en infusión preparada que podamos Sí, comprar nunha no, a tenda, erva nun de... herbolario, sino da Sí, as propia do plantas propio sí que ten... xardín ou das plantas que ten unha veciña ou que Sí, sí, tes sí, sí. ti no teu propio balcón ou no teu propio xardín. A Trae tamén... manzanilla, Sí, no, hai cousas que... Trae tamén, por exemplo, consellos para o cultivo de plantas silvestres e consellos para a recolección e máis a conservación das Claro, porque plantas, para despois ter a todo tempo para os remedios necesarios, non? sabelas Ao manter final, en boas condicións na casa. imos moitas veces ao mellor A as farmacia. tendas, farmacia ou a para farmacia mesmo, a coller remedios naturais que moitas veces temos aí ao lado e que non É que sabemos. non sabemos que podemos utilizar Entón, e así tampouco sí. tomamos moitos medicamentos que eu creo que hai que tomar cando te os Cando prescribe fan falta, efectivamente, realmente, non, sí. o médico e non Sí. tomalos así porque sí. Bueno, ao Como mesmo tempo remedio. desto tamén é necesario coñecelas ben, Aí porque sí, non te tamén olvides que poden facer podémonos envenenar ou efecto podemos contrario, envenenar a sí. alguén. Pois xa saben, para coñecer mellor as plantas silvestres, as que podemos Sí, plantar as nas nosas plantas casas. medicinais que... O título é Remedios da nosa Da nosa. horta. Bueno, pode ser a nosa horta e pode ser o noso balcón. Balcón. Pero con el aprenderemos moito.